Repito, felicitacións para o grupo enteiro e, por suposto, especialmente para Miguel Carvajal, porque sabemos do seu esforzo, do seu traballo con este grupo de xente. E volvemos de novo á actualidade económica despois desta magnífica noticia para achegarnos ao Val do Liñares, xa que hai doble nova. Por un lado, en canto á Asociación de Empresarios do Polígono de Lagartóns e, por outro lado, da Asociación do Val do Liñares. Esta última pide xuntanzas. A Asociación do Val do Liñares solicita, despois de transcurridos varios días desde toma de posesión dos novos responsables da Consellería de Medio Ambiente, unha entrevista co Conselleiro de Medio Ambiente, Territorio e Infraestructuras da Xunta de Galicia. O anuncio realizado por Agustín Hernández despois da toma de posesión, no que indicaba que a unificación das Consellerías de Política Territorial, Vivenda e Medio Ambiente servirá para aumentar a consideración ambiental á hora de executar os proxectos públicos, a asociación pretende, segundo un comunicado, informar aos responsables do novo goberno sobre os problemas medioambientais detectados que originaron as alegacións presentadas a este proxecto e que non foron tidas en conta polo goberno saínte. Val do Liñares agarda que os novos responsables de Medio Ambiente reconsideren a realización do proxecto da cidade do Moble tal como fixeron co vial de acceso ao Porto do Azufre, na illa de Arousa, e tamén no Curro, en Barro, ou o carril bici entre Bayona e Agarda. Por outro lado, a Asociación de Empresarios do Val de Liñares, do Polígono de Lagartóns, tamén mantivo unha xuntanza, entre outras cousas, realizouse a directiva. No día de onte celebrábase a Asamblea Xeral dos Empresarios de Lagartóns e limítrofes na sede da Asociación Comarcal de Empresarios da Estrada, onde se trataron diversos puntos, entre eles a aprobación das contas do exercicio 2008, que por unanimidade foron aprobadas, resultando das mesmas un superávit. Tamén, en canto á situación actual do proxecto do Móvel, douse conta dos pasos que se deron en relación ao proxecto e da última xuntanza mantida co novo diputado estradense José López Campos, o que se lle solicitou formalmente que xestione para a asociación unha nova xuntanza ca Consellería e na Xunta de Galicia. Os empresarios de Lagartóns puxen ao novo goberno o estudo detallado da situación do expediente da cidade do Moble para que canto antes poida ser unha realidade, xa que co investimento público é a forma de sair, din tamén en nota de prensa, canto antes da situación actual e a ralentización económica. Finalmente, en a orde do día figuraba tamén a elección de nova xunta directiva, onde por unanimidade foi reelixida a directiva actual.